que cada vez son máis os galegos que dicen: eu votei polo Partido Socialista nas eleccións municipais, eu votei polo Partido Socialista nas eleccións xerais, e eu teño que votar outra vez, porque quero respaldar ao goberno de España, porque quero frear a dereita e a ultradereita, cando Abascal volve a estar en Galicia onte mesmo, hoxe mesmo, por este país de traballadores con identidade propia. Aquí onde sentimos a galeguidade, onde sentimos o territorio, onde sentimos a nosa lingua, a nosa patria, a nosa cultura, o PSDG representa a Galicia do futuro. Gonzalo representa las ganas, el hambre de cambiar las cosas, de atender las necesidades de Galicia. Es un proyecto vital para liderar el cambio que necesita Galicia. Por lo tanto, eso es lo que nos jugamos el domingo. Nos jugamos, en definitiva, no como quede cada uno, sino como quede Galicia y con qué políticas va a afrontar Galicia el futuro. Por eso queremos que en tres días Gonzalo Caballero sexa presidente da Xunta de Galicia. Será, sen dúbida ninguna, a dignidade, o presidente, o que nos vai dar a honra, o que nos vai dar novamente os dereitos sociais, educativos, o cuidado dos maiores, o traballo para os nosos fillos. Con forza, con ilusión, con ganas, o domingo triunfaremos e felicitaremos a un país que abrirá unha páxina de reconstrucción. Máis PSOE, máis esquerda, máis futuro, máis Galicia, nos si podemos decir Galicia, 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 para os galegos, para as galegas. Moita forza!